evidentemente é o leito, é o berce onde nacín, polo tanto, tanto as súas entes, o entorno, a xeografía, a vegetación, as costumes, as tradicións, a época na que nacín, todo está vencellado a este máxico lugar. Sí, evidentemente, aínda que eu son máis de interior, porque así se concebía, eu son casi un isleño dentro da terra, por a falta de comunicación que existía entre a miña parroquia, entre a miña república, non? O meu coiro natal e Cangas, distando só 2 kilómetros ou 3, pois, sin embargo, estaba moito máis vencellado ao mundo do agro e da terra que a do mar. Pero, por añadidura, meu pai foi mariñeiro, entonces aí é onde empezo a mergullarme nun mundo que para min en un principio pois era máis agresivo, se acaso, distinto, con outra profundidade, como así é, non? Con outra profundidade, porque non é o mismo enleirar que navegar. Esa profundidade pois fíxome preocuparme, investigar, experimentar sobre temas que estaban estreitamente vencellados a ese máxico mundo. Duro, pero máxico mundo. Bueno, eu son a terceira ou cuarta xeración unicome, descendente, digo, polo tanto estou rodeado de mulleres, eu casi falaría que son descendente matriarcal máis que patriarcal, non? E así sucede, porque eu logo teño fillas, as miñas fillas teñen fillas, as miñas irmáns teñen fillas, polo tanto vivo nun mundo moi rodeado do xénero feminino, non? Pero iso non creo que sea significativo. E non creo que sea significativo porque eu sempre considerei que a muller forma parte dunha colectividade, para min é igual, é máis, incluso non hai lugar ahora para falar deso, pero incluso me parece a estas alturas falar de feminismo pareceme algo que vai a incidir negativamente no da muller. Para min sempre foi de igual valía a muller que o home e viceversa, non? Por lo tanto, influye, evidentemente, influye, pero influye noutros aspectos, non nese intrínseco de que por estar criado entre mulleres pois haya significado máis alá, non? Do que poidera ser estar criado entre homes. Definiría de outro xeito, non? Eu creo que a Sara Soto é o resultado de un tempo que haya influencia do meu entorno, evidentemente, hai unha parte que firmemente, rotundamente ou contundentemente de marcado carácter costumbrista, pero para min a Sara Soto é outra historia, non? A Sara Soto é o resume dese tempo, de un traballo como diríamos, de un traballo de intentar reafirmarse no oficio e de poñer as cousas no seu sitio artística e conceptualmente falando. Eu creo que a Sara Soto, que a mellor definición sería donde se manifesta a preocupación por a aprendizaxe, pola formación e pola consolidación. Eu creo que iso é o que definirá. Hai obra anterior, evidentemente, pero eu creo que aí está forte, non? Está a parte forte, donde entendo, en certo modo, que a figuración xa a tiña traballada con certo rigor e xa podía atreverme a esa preocupación que tantas dores de cabeza me daban aquel intre que era o traspasar ese umbral, ese quicio,
para adentrarme nun mundo máis abstracto, máis vanguardista, máis conceptual. Aí aínda non se manifesta, pero sí se manifesta o trazo, que é moito máis diáfano, a pincelada que sae mancha, a falta de preocupación nas últimas obras dai, non? E aí sería o gran salto despois dos anos 70. Si hai unha evolución que é lóxica, pero tamén hai algo que che atrae, pois consciente ou inconscientemente vaste introducindo, non? Vaste mergullando aí. Eu só tuve un pequeno lapsus que foi un contacto coa música, e como non decilo, gracias aos Beatles, que para mí foi un momento de revolución do planeta, pero sabía que non podía chegar a grandes cousas, como así foi, vamos. Entonces, o que se tiña máis claro é esa paixón que sempre mantiven co mundo das artes plásticas, e, bueno, pois, eu lembrome de, sendo moi pequeno, facer cousas, pequenas pezas tamén en escultura, xoando coa lama, co barro, porque eu creo que nacemos todos con certas dotes para manifestarse plásticamente, desde o vientre de a nai, en canto nos pairen xa queremos facer cousas, non? Así como estamos cada intre da nosa vida, pois si damos marcha atrás ao tempo, nos vemos conscientes de sentirnos, tocarnos, de acaricia, de cando empezamos a distinguir as cores, as formas, os movimentos. Eu creo que tamén plásticamente sucede algo parecido, non? Entonces, por iso me quedou marcado, non, as tardes de os xoves, que para min foron apaixoantes, e iso que era algo que tamén me deixou moi mal sabor de boca, por outra parte, porque era un día de festa, porque era o día do debuxo, pero por outra parte tamén o sabor amargo ese vendado por o que che obligaban a debuxar, porque pensa que estamos falando dos anos 50, Franco estaba aí en pleno auxe, e os mestres eran o réxime, todos non, perdón, salvo excepcións. Sempre tuvo este carácter rebelde? Sempre estuvo en contraposición con o mundo que le rodeaba? Sigo estando. Eu son insumiso, son rebelde, son inconforme ou inconformista, son ilegal e ilegalizable. Eu, de feito, houve moitos dos colectivos nos que formei ou nos que estiven traballando, que aínda despois de moitos anos, preocupa as forzas de orden polo nome. Sin embargo, nunca fun violento, pero sí había detrás ese trasfondo de denuncia, de reivindicación, de algo máis, non? Por iso eu tamén hai algo que eu fun consciente ou inconscientemente quixen transmitir, non? Que a arte non debe ser algo estéril, non? Debe servir tamén como a literatura e como outros manifestos para tamén denunciar o que debemos denunciar. Polo tanto, moitas veces, sin utilizar máis que a arma do pincel ou do cincel ou do verbo, non? Ou da escrita, pois podemos obter resultados que van redundar positivamente na mellora das condicións humanas, da convivencia, da paz, da confraternidade, non? E do igualitarismo. O sea, moitas veces con dúas pinceladas pode ser o millor dos manifestos contra o inquisidor, non? O que lamentablemente está máis de actualidade no mundo hoxe, non? Si, eu creo que é unha filosofía de vida. Esa filosofía leva ás últimas consecuencias. Cada un, hai que non entende
os políticos que por facer negocios cos seus proxectos de fabricación de armas e que pensan que é a mellor fórmula para chegar ao que pretenden. Eu penso que non, eu teño outras armas que son as miñas mans, o meu pobre, humilde intelecto, para pelexar, para denunciar e para reivindicar e para manifestarme contra algo que eu estou convencido de que é injusto, non? A mellor forma que teño para facelo, a mellor forma que sei de facelo, pois é pintando e creando e esculpindo e facendo unha instalación, unha performance ou simplemente soñando para despois que quede ese trazo aí que vai a ter esa significación, evidentemente. Eu, cando comezo un proxecto, sempre xa me plantexo, polo menos, penso en un plazo de un decenio, non? Polo tanto, ese decenio vaime, polo menos, a crear disciplina como me crea o traballo diario, non? O sea, o estar constantemente traballando, pintando, esculpindo, pensando e experimentando, eso mismo eu aplico a esos decenios, non? Logo poden producirse cousas como nos anos 90. Eu cada esos 10 anos vou a cumplir, a intentar madurar, é como se fora eses 9 meses que a nai ten para ir ao seu fillo, non? Entón, eu parto de que nesos 10 anos vou madurar o que realmente quero botar fora, non? O que realmente quero parir. Entón, a veces sucede con exactitud, outras veces con menos exactitud, e outras veces prodúcese dualidades, como, por exemplo, como decía, dos anos 90, non? Que a raíz de unha serie de traballos que había feito pois durante viaxes polo Amazonas, por Cuba, Brasil sobre todo, e algo de África, pero sobre todo co corazón en África e coa mente en África, e a mellor forma que entendía de facelo chegar á humanidade que fose por medio de unha figuración, aínda que fose evolutiva, unha figuración e un realismo de novo trazo, de novo tempo, non? O sea, con un trazo moito máis aberto, non? E dándolle menos importancia a ese produto estético só, o sea, dándolle moita máis importancia ao resto dos elementos que van confluir para rematar tamén coa estética. Pero unha exposición en Berlín faime sentir en primeira persona ese conflicto que por sorte, pois, bueno, estás apaciguando, non? De a caída do muro, ese odio que existía entre o Berlín oeste hacia Berlín este, non? Entón, iso fíxome reflexionar, para min foi un mazazo increíble, pero tamén foi un despertar, non? Non me importou nada volver a serie que estaba deixando, que era un berro ecolóxico e loita en col dos rancos, para darlle continuidade a esa serie con un matiz e con un concepto totalmente distinto e plásticamente tamén, con resultado, coa factura totalmente distinta. E, curiosamente, fago as dúas series no mismo tempo, variando mellor un pouquiño, comenzase un pouco antes, outra un pouquiño despois, pero logo xúntanse, non? De feito, por iso están xuntas na sala G, na sala H. Sigo traballando na obra posfigurativa ou nese neorrealismo donde narro o que me sucede e como me involucro e como vivo esas situacións de outras razas, de outras cores, da negritud, tamén de outras
outras culturas, non? Dese indigenismo, e ao mesmo tempo traballo co esa obra moi conceptual, que é moito máis conceptual incluso que a parte anterior, da que continúa esta. Bueno, aí é cando tamén me dou conta do esencial que foi, doume conta antes, pero aí é cando realmente teño a certeza de que o camiño andado non foi baleiro, non foi en balde, o sea, non me arrepentín en absoluto de madurar moi xoven, ou de empezar moi xoven, ou de pasarme moitos anos traballando sobre temas puntuais, e sobre temas costumbristas, e sobre temas realistas, e sobre a figura da que non me cansei aínda hoxe, porque esa madurez que che vai dar, ese exercicio constante, esa disciplina constante, ese intento de superalo cada día, pois dache despois a facilidade para moverte, non, hacia un lado ou hacia outro. Estas dúas series que confluyen nos anos 90 dan pé a unha serie, como sabes, que se titularía, que isto ademais estuvo participando nunha xira, estuvo xirando sobre todo por varios países americanos, de la figuración al conceptualismo, comisariada por Marta Gómez Crespo, y en un principio quería ser mal interpretada, e creo que conscientemente, que son as miserias que moitas veces coas que nos topamos dentro da realidade do mundo da plástica, pero logo, pois, falando e intentando retomar, pois, hoxe sigue estando por aí, sigue xirando por aí. Quere decir que pasaron 20 anos, ou estamos no 2011, non? Desde o 90 e tal, ou desde o 90 e algo, pois casi 20 anos por aí, esa obra. Obra casi antagónica, ou tan antagónica, que chegan a coincidir os polos opostos, volven a reencontrarse, de o negro Berlín, de a xelidez de o negro Berlín ao negro afroamericano, esa calidez, ou viceversa, non? Porque como así o quixen facer chegar ao mundo, non? Da calidez do pobo esclavo, do pobo indígena, a xelidez de un pobo sumamente importante e que hasta incluso quixeron ser o gran imperio, non? O sea que iso está contado aí, está narrado aí. Creo que son un pouco notario dou feo un pouco dese suceso. Sucede en min, e algo que tamén me gustaría invitar. Hai moitos artistas que lles dá medo variar o seu roteiro, non? Eu invitaría a que non tivesen medo a variar un roteiro. Eu creo que o artista o que ten que estar convencido do que fai, e se está convencido do que fai, non importa que vehículo utilice para chegar a ese produto final, a ese produto que él considera que é de gran factura como para estar aí presente, non? Home, evidentemente, eu creo que Brasil é todo un continente, polo tanto, é un engado, non? As súas xentes, o amor que desprende as súas xentes, pero a súa paisaxe, toda amalgama de climas, de cores, de luces, de paisaxe, de culturas, pois evidentemente sería imposible non enamorarse de Brasil. Eu sigo pensando que se non houvese nacido en Coiro, si me houvese gustado ser brasileiro ou ser polo menos caribeño, por razóns climáticas, pero tamén por razóns dese desprendimento. Ti ves que a xente a veces que non vivindo nunhas condicións mínimamente
mínimamente humanas, non sei se ao mellor estou exagerando, pero así é, ou así o vivín. Non hai lamentos, hai sempre que contactas co esa xente desprende amor, é algo que ao mellor nós que o vemos desde outra óptica, non? Pero aínda así, claro, evidentemente ao ter nacido en Galiza e sobre todo en Coiro, para min é a miña gran república, é a miña gran nazón, non? Xa Galiza como algo así tan profundo, xa é para min algo que de un gran peso, non? De suma importancia, pero a miña parroquia é o mellor do mundo, e se me apuras, pois o conxunto de a Mangallona é o meu proxecto de vida, non? Seguramente o mellor non tendrei folgos suficientes para seguir mantendo esa ilusión, e tendrei que o mellor que abandonar todo, pero aínda que un día xa que queimar todo, pois nunca me arrepentiría. Seguro que se volvesen nacer volvería a cometer os mesmos erros, que son rodearme de tantas e de tantas cousas que hoxe son unha lousa para min, porque é unha gran responsabilidade o ter e manter todo isto. Eu creo que todo isto vai sucedendo. Un nace, fórmase e chega ou non chega ao cumio que pretende. No meu caso, cando coñezo a Mangallona, son cativo, pois teño moi pouquiños anos, son crío, tiña moi un pánico terrible porque tiña moi mala sona, pero cando realmente penso na Mangallona como un proxecto, é bastante máis tarde, nos anos 70 xa eu son mozo, xa traballara moito nesta vida, neste eido, e entonces sí que pensei facer un proxecto. Que pasa? Que como na arte intrínseca, a obra de a Mangallona tamén foi incrementándose pouco a pouco. Eu primeiro intento facer de a Mangallona o meu espazo particular, privado, íntimo, para crear e recrearme, para compartilo coa humanidade, pero según vai pasando o tempo vas vendo as necesidades, e ademais cando traballas é moi difícil dar ofrecerlle un espazo a todo o que vas creando, non? Por lo tanto, vanse esas necesidades, hai que ir dándolle forma, e cada día pois estás pensando en que ese proxecto que non pode estancarse aí, non pode quedar aí. Entonces imos avanzando até que no 89 pois xa se consolidou como un conxunto museístico, e se hasta ese instante era compartido xa por xente de calquer rincón do mundo que lle apetecese pasar aquí, intercambiar conceptos plásticos ou filosóficos ou literarios, pois a partir de 89 foi moito máis alá. E de feito, pois aínda sigo intentando dar cabida a novas ideas que van surdindo. O sea, iso é como cando naces e depois vaste formando pouco a pouco e van surdindo novas ideas que moitas veces podes leválas a un bo fin, pode facela a realidade, e outras veces quedarse polo camiño. Hasta ahora, pois creo que en gran modo, pois creo que levei a un bon fin, se non todo, pois casi todo o que foi surdindo e que a mente me iba dictando, non? Podemos considerar a Mangallona como o mejor autorretrato? Forma parte de un autorretrato. Eu non sei se é o mellor. Para min, eu máis que un autorretrato falaría de que para min a Mangallona no seu conxunto é un proxecto de vida a que lle dediquei toda a miña vida,
toda a miña vida, porque aquí está o de antes incluso de haber iniciado este proxecto, o sea que as ideas que había antes e as obras que había feito antes están aquí, por lo tanto son ese medio século XX dedicado, máis o que levamos do XXI dedicado a un proxecto, pois sería absurdo si o mantés sin crer nel, non? Entón, máis que autorretrato, eu penso que unha filosofía, un modo de vida, e é a propia vida, non é un proxecto, non é un proxecto infindo, non é un proxecto que non terá fin nunca. Deixo yo moi complicado precisamente a xente que algún día queira investigar, porque a cantidad de obra que fun producindo e a cantidad de cousas que hai aquí dentro, si se quere realizar unha investigación en profundidade, creo que vai ser un traballo arduo, longo e penoso e duro, non? A Mangallona foi, como comentábamos, foi creada egoístamente en primeira persoa, pero tamén coa dualidade, coa outra intención de traducila nun ben social, nun ben de uso e utilización pública e da humanidade, non? Polo tanto, eu o que disfrutei creando este mundo, este particular mundo, pois o que disfrutei a min xa me compensou. As institucións, pois, bueno, nunca denotaron ningún interés absoluto, polo tanto, non lle debo nada, o mellor débenme a min as institucións polo aporte que humildemente eu pudera haber feito, pero eu as institucións sei que non lle debo nada, porque o mellor tamén pesa en contra miña esa rebeldía, esa contestación, esa personalidade adversa que se me supón. E que vai suceder logo? Pois pode suceder dúas cousas, ou que así como eu parín, que o destruya, ou que queda aí como un ben cultural, un ben social. O que sí me gustaría é que fose sempre participativo e que se pense que, aínda que en un principio, insisto, foi creado a miña medida e para min, pero que está pensado para disfrute da humanidade, de calquer raza, de calquer cor, de calquer credo. Hai unha frase, creo que me dedica Ramón Faraldo Descalzo, donde dice que sus retratos son auténticas radiografías. E hai unha frase que tamén ven agora ao caso, que entraría perfectamente en contexto, que decía Picasso a un retratado, cando lle dice: pero señor, si yo no me parezco a este. Picasso dice: ¿y a usted qué cojones le importa? ¿Qué más da que se parezca o que no se parezca? Ya se parecerá. Y en todo caso de que no se parezca, no se preocupe, pues ese morirá y ni Dios se va a acordar de usted. Pero el retrato se titula Retrato de Sabater. Quero decir con eso que a min eu non me considero retratista, creo que nunca fui un retratista porque non era esa intención miña. Sin embargo, sí cultivei moito a figuración, porque me parecía un trampolín importante para despois poder navegar con liberdade dentro de outras tendencias. Que o retrato despois que coincida coa parte física desa persona, pois dame igual, dame igual. A mí o que me importa é que o produto final sea de gran factura, ou sea de unha factura interesante, que sea o que realmente quero. Pero sobre todo, a parte desa parte estética visible a que lees a primeira vista, sobre todo, para min, o máis importante
de o retrato da figura, por iso lle chamo figura, e escudriñar dentro dese personaxe retratado. Entonces, eu quero traspasar, como decía nese artigo que me dedica Ramón Faraldo, non son retratos, son auténticas radiografías. Eu creo que a veces sí, pero é algo inconsciente. Ahora mismo podíamos estar, en vez de estar falando, pois estar con un rotring, con unha pluma, pois dibuixando algo. É seguro que saía algunha destas caras que teño diante. Pero, se non saíse, tamén dice o maestro Solla, ponte delante de un desnudo, píntalo, saldrá un autobús, pero la idea, ese desnudo te ha sugerido esa obra que ha estado aí. Por lo tanto, eu son un artista que me gusta sempre traballar sobre o natural, sempre, e se non, se é algo moi conceptual, teño que maduralo moito, hasta chegar a esa esencia que na que estou agora, na terceira idade, que ao mellor con un trazo fago ou quero expresar, ou así o intuyo e así o creo e así o penso, quero expresar o que fai 50 anos ou 50 e tantos anos, pois tiña que elaboralo pois dunha forma complexa, con moitas dificultades, con un traballo grande detrás del. Pero ese trazo que os é casi tan minimalista ou que é puro existencialismo, ese trazo vai a condensar toda esa bagaxe desde aqueles anos hasta hoxe. Nunca se chega. O viaxe no mundo da plástica é tan placenteiro como cruel, non? Entonces, cruel, por qué? Porque te obliga a estar constantemente investigando e experimentando. Entonces, cando comentas dese volver ao punto partida, pero con un concepto totalmente distinto, con unha execución totalmente distinta, que iso é o que che deu esos anos de adicación total e absoluta, de entrega, deuche a posibilidade de chegar casi ao inicio, a toparse o que falábamos antes, entre o negro berlín e o negro afro, non? Entre o realismo a figuración, ou a parte esa costumbrista, que a parte máis manifesta está na neniña esa con flores, que é Rebeca. E a parte esta, máis conceptual, un berre ecolóxico, a parte negra Berlín, ou a parte cando entras dentro de outra das fases, outra dos decenios onde trato as arquitecturas, danzas, tradicións, ou chegar a mar adentro, ou a Galiza profunda, ou agora a recuperación da natureza perdida, porque sigue sendo contestataria, evidentemente, e ademais contestataria unidirixida a especulación pura e dura, porque somos esclavos de nós mesmos, porque estamos outorgando eso, non? A esa xente que non dá nada, o que decía Susskind con no perfume, non? Que Grenouille, por non daba nin os seus excrementos á humanidade. Cantos parásitos están aí, non? Pois nós podemos chegar, nós podemos facendo un traballo no que un cree que está feito con rigor, podemos chegar a esa esencia, non? Tan minimal de un traballo tan profundo e tan elaborado, a un traballo tan profundo e tan pensado, porque casi ni siquiera é preciso tocar o soporte, nin utilizar materia ninguna. O mellor só é pensalo, e vai a ser
ese trazo, pero ese trazo é tan conciso que fixo falta esa trayectoria, esa carreira de fondo. E son tan antagónicos que chegan a reencontrarse. Evidentemente, para eso hai que continuar co exercicio constante, co exercicio diario. O sea que, por iso decía antes, que ningún artista ten por que ruborizarse cando o tilden, mira, este sigue facendo figuración ou sigue facendo realismo. Para nada, para min, para nada é peyorativo, ao contrario. E podo, ahora mismo, pois, como sabedes, pois podo non presumir, pero podo facer referencia ás miñas estadías en obra, en momentos de creación de obra moi profunda e moi conceptual, pero non me dá ningún rubor facer o exercicio diario, porque figurativo, realista, máis ou menos, con un trazo máis aberto, máis diáfano, máis solto, pero dentro de un realismo. E non me dá ningún rubor, nin expoñer unha peza desa, nin falar de unha peza desa, porque iso é o que me dá pé a poder navegar como navego con certa facilidade, ou creo que con certa facilidade. Para mí isto conforme con esa facilidade coa que chego a outros movimentos plásticos, non? Podo falar xa dos anos 60, que cando fixen este traballo de un berro ecolóxico e loiten coldos brancos, esa contestación vai en contra deso, de un subproducto yanqui donde se di que en arte vale todo, de feito chega a chamarse el arte del todo vale. Eu creo que non vale todo en arte, porque se non confluyen os elementos dos que fomos debullando durante esta charla, se non confluye pois composición, cromatismo, concepto, limpeza e a osamenta propia do cuadro para rematar nesa obra estética, pois non é unha obra de arte. Unha pintura pode ser unha pintura e non ser unha obra de arte, pero clarísimamente. Eu tiro con un cacharro de pintura aí, ese é un lenzo, unha tabla ou o chan pintado, pero non quere decir que eso sexa unha obra de arte. Entonces, eu creo que hai que diferenciar un pouco ese concepto, non? Entonces, eu creo que ahora mismo desde esa proposta que nos ven desde o novo continente, nin eles creen nela, xa, porque xa non se chama la obra del todo vale, no? O todo vale en arte, o arte del todo vale, se llama, quere chamarse, vamos, la postmodernidad. Dai, evidentemente, tampouco hai que sacrificar todo, porque sabemos que hubo uns elementos de ruptura que aportaron grandes cousas ao pop yankee, non? Ao pop americano, pero son salvedades, son individualidades. O resto estuvo aí mentras o soportou el gran capital, el gran imperio, pero dai non vai pasar. De feito, ahora mismo acabo de ler un documento donde os estadounidenses están facendo acopio de todo o realismo e de toda a figuración con calidade, evidentemente, coa que se poidan facer, porque eles non teñen nada nese sentido. Entonces, creo que dá impresión de que empezando a destrucción, o sea, a descomposición da arte en elementos abstractos, dá impresión que eres máis vanguardista. Non é certo, non é certo. Nós temos exemplos aquí na escola española como Picasso, por exemplo, que foi un gran realista, un gran figurativo para rematar sendo un home de ruptura. E temos hoxe a Antonio López, que para min é un gran vanguardista,
tan importante, para min máis importante que outros moitos, non? Pero eu comparo perfectamente, a min pareceme tan vanguardista o realismo de Antonio López como de Zóbel, por exemplo. Non digo outros nomes porque xa non falo desos nomes, non? Porque cando me dei conta que foi demasiado tarde, que xa falara moito desos outros artistas, xa pasara moito tempo sin saber o que había detrás deles, que trayectoria era, que non había ninguna. Por lo tanto, evito falar desa xente. Que mensaje le gustaría dar ao futuro, a futuras generacións? Bueno, eu creo que como desde que nacemos temos que facer unha carreira de aprendizaxes, non? De aprender a escuitar, a ver, a distinguir cores, a andar, a falar, a formarse logo, noutro senso, hasta chegar a profesión ou a dedicación que un pretende, pois eu creo que esos son os pasos naturales, lóxicos e imprescindibles. Ou sea, é dicir, que o que queira ir a unha facultade de Belas Artes porque tuvo a media que o selectivo lle facilita acceder a esa facultade, pero sin esa facultade, se o que lle transmiten es que el arte hoy es el concepto, pois van sair como moitas propostas das que están saindo. As que saen boas é porque o artista cree nel mesmo, ou o mellor lle coincide tamén un bo transmisor, non? Pero moitas veces non. Eu sei por alumnos, alumnas de Facultade de Belas Artes, cos que teño moitísimo contacto, moitísima relación, que en moitas facultades o resumen docente é haz lo que tú quieras e explícame el concepto. Oxe, sabedes que estamos asistindo aínda a un mundo que vai durar pouco, a un mundo de iso, non? De filosofar moito sobre nada. E un pouco iso está xa feito, porque os presocráticos tamén dabanlle a volta ao círculo para toparse no mismo sitio sin resultados, non? Entonces, se presentas unha obra que non é nada, por exemplo, certas instalacións, pénsase moito na arte efímera, pénsase que un museo é un cemiterio de arte, tal. Eu penso que temos que ir un poquinho máis hacia lá e ser máis rigurosos, e se un quere chegar a facer o que realmente sinte, quere e lle gusta facer, que hai que dar esos pasos como desde nenos, e as facultades tamén tiñan que apostar un pouco máis nese sentido, non? Que chegue ao concepto, que chegue a esa avangarda, pero despois de queimar esas etapas que son imprescindibles, que son as de oficio, as de saber ver, as de saber concebir a obra, e non só o que salga, pero despois explícame o concepto en 200 folios, entendes? Para iso hai vos literatos que saben como transmitir, non? Eu non digo dar marcha atrás no tempo, nin no espazo, nin na creatividade, para nada. Eu o que digo é que para chegar a esa carga conceptual que moitas veces se vende como tal é mentira, eu sigo pensando que hai unha gran parte hai unha gran parte creativa que é mentira, e hai un pequeno espacio aí que cando realmente un fai o que quere, o que sinte, o que lle dá gana, e o que quere expresar, quere narrar algo, quere vomitar algo, está facendo, entendes? O sea, hai que diferenciar eso. Eu non digo dar marcha atrás no tempo e volver a unha figuración, non, digo que hai que queimar unhas etapas para volver ao convencimento, que vai a ser seguramente máis perto de unha obra na que o artista mande que na outra parte, que da que comentaba antes, que a obra manda no artista. O sea, se sale, e se non sale, non sale, entende? O sea, tamén vale. O que se fixo nos anos 60 e 70, crear grandes naves, New York,
donde se metían miles de metros de lenzo, fai o que ti queiras, ti pinta o que queiras, porque depois veño eu e xa recortaría o cacho que me interese e tal. Iso non podemos chamar de arte, e non podemos empezar por aí, o sea, iso pode ser un punto final, non? Xa como conclusión a toda unha vida. Ese trazo do que che falaba antes, e ese trazo que a súa simplificación é tan sutil que che fai estremecer, non? Pero por qué? Porque ese trazo non é casual. Por lo tanto, ti estás mandando nese trazo. Non está ese trazo acondicionándote a ti. Son tan egoísta, no mellor sentido da frase, que todo o traballo que fago é en primeira persoa. E despois tamén son tan desprendido que todo é para a humanidade. O planeta está poboado por 7.000 millóns casi de xente. Si 6.999.999 creen no meu proxecto, fantástico. Que esos 4 ou 5 que tendenciosamente, porque casi sempre é tendenciosamente, porque eu teño amigos, outro día comentábame un artista co que me reencontrei, e dicen, joder, es que nunca te escuché hablar mal de ningún compañero, artísticamente falando, e dicen, joder, que eu acepto toda a proposta que veña de outro compañeiro, e sobre todo, se é de un compañeiro. Pero, ademais, é que son admirador dos meus compañeros e do seu traballo. Evidentemente, sempre che gusta que valoren o traballo de cada quen, pero, como che comentaba, home, 4 persoas que tendenciosamente que intenten tergiversar ou facer creer o contrario de o que realmente ti queres manifestar dentro deste mundo, pois eu non lle podo dar ninguna importancia. O sea, o mellor en estes casos é respostarche que ignoro que alguén pois menosprecie a miña obra. Non me importaría, non me importa, porque tampouco podo considerarme de tal perfección como para non ser criticado, incluso mal criticado. A satisfacción está en migo mesmo, que é o interesante. Despois, no meu entorno máis próximo, e despois no planeta. E deses 6 ou 7.000 millóns van a percibir esa mensaxe os que queiran. E os que non, pois non pasa nada, entendes? Como non eu sei, pois é unha xente que tamén a quero ignorar. É como exemplo decirche que aquí chega xente interesados por investigar na miña obra ou na Mangallona ou en varios aspectos sempre intrínsecamente vencellados a esta casa museo, pero sobre todo na obra, non? E ten chegado xente de Bantá, Finlandia, de Sudáfrica, de Canadá, de Estados Unidos, de Alemanha, de calquer país asiático, africano, incluso de Mongolia, que foi a xente así máis singular dos que me visitaron. Polo tanto, esa é a mellor resposta. Que non veña un de Coiro ou un de Cangas, ou que non veña o señor alcalde ou o señor ministro de tal, é o problema del, non é meu. Eu coa riqueza creada por min e que comparto co esa humanidade, xa a teño disfrutada, e el vai quedarse sin disfrutar, o que entenda que non é importante, non? Que xeralmente é tendencioso, o sea, non é casual, non é casual que este proxecto, xa nunca quixen que as institucións estuvesen aí apoiando, pero non é casual que despois de tantos anos e de a contingencia que se condensa aquí dentro, e que as institucións que non tomasen algún tipo de iniciativa, que o mellor tampouco é aceptaba, o mellor rexeitaría de plano, ou si a rexeitaría, vamos. En ese aspecto, a nivel político, se siente defraudado.
Non, porque eu cheguei a unha conclusión de que hai tan pouca diferencia nese sentido, cuidado, nese sentido, hai tan pouca diferencia, é un marxe tan ínfimo o que existe entre un político de unha clase, de unha cor, a unha clase, por lo menos no mundo da cultura e sobre todo no meu mundo, porque para min foi igual desde os primeiros gobernantes nos anos 70 que os de hoxe, igual, o sea, o mismo aprecio ou o mismo desprecio foi aí. Por lo tanto, como ignoro xa a esa xente, pois non me fai ningún daño ni me preocupa en absoluto. Eu creo que quen teñen que interesarse en todo caso son eles, para iso cobran do erario público e teñen a obligación, porque iso, lembrome, estando un partido no poder aquí, certo partido no poder autonómico, e o seu conselleiro ou director xeral de Cultura tiña que asistir a un acto aquí, e non argumentou, isto era un venres e un sábado, e argumentou o luns que non sabía onde quedaba Coiro ou a Mangallona, non? Entonces, claro, a resposta non miña, senón de quen tiña que responderlle, pois foi que primeiro, hoxe, con internet, pois simplemente poñer o meu nome ou da Mangalloneta en todas as referencias que lle fai falta, hasta os puntos xeodésicos, non? Pero, é máis, ten tal equipo de apoio ese politiquito que ten que espabilarse, porque ten, primeiro, os seus asesores, ten o seu gabinete de información, o seu gabinete de prensa, as súas delegacións provinciais e as súas delegacións locais, o sea, ten como último recurso poñerse en contacto coa CEGAN, e mira que fácil era, coño, pois, quen non coñece a Cabaño Sestido, pois, en Santiago? Si o coñecen en África, centro, norte, sur, ou nos países del este, ou en Asia, ou en América, ou en Australia, entendes? O sea, que se pode localizar, o sea, eses son malos pretextos, entendes? Eu tamén sei que é por esa rebeldía miña, o sea, parte da culpa, que eu me a considero culpa, porque eu son libre pensador, por lo tanto, a min non me vai a influir un puñado de dólares, entendes, ou de euros en este caso, non me vai a influir para actuar dun xeito ou doutro, ou para pensar dun xeito ou outro. E eu sei que esa é a factura, a terrible factura que me tocou pagar primeiro, por ser un militante clandestino na súa época e ser un rebelde oso. O sea, eu dixemos antes que seguía sendo ilegal e ilegalizable, e serei todo insumiso que se poida, entendes? Porque a Constitución fala de un xeito e eles a praxis é totalmente distinta. Outro día, con unha visita, con un grupo, con unha visita guiada, e había varias criaturas, varios pequenas, e unha delas agarrouse a min, pero como se fora algo que non se pudera tocar. E dixen, sí, toca, porque eu son da mesma carne e da mesma pel como tío, como teus pais ou como teus avós, se acaso. E vamos, eu non penso nin estar por encima de ninguén, nin tampouco estar escondido de ninguén. Por iso me luce tanto pelo, tamén. Por non calar, porque a veces, pois, non soporto a injusticia, non soporto o engano, ou non soporto, pois iso, non, esa terrible e cruel diferencia social que existe na humanidade. Entonces trato de esa mensaxe ser, como decía antes, notario do que está sucedendo en cada instante, pois unhas veces por medio de unha figuración e outras veces por medio dunha abstracción total e absoluta, rotundamente abstracta e conceptual. Hai testemunhas aquí de un feito que cando eu cumplo
medio século pois hubo un sacrificio e foron condenadas como contestación tamén, como protesta, foron condenadas 150 obras, era das que se indultaron 20 e se sorteou unha, pero esas 150 non quería decir máis que esos 150 anos que supoñían para min os 50 anos que cumplía. Disto fai moitos anos, pero bueno, quero decir que eu son unha persona humilde, currante, labrego, mariñeiro, de esa mestura de mar e monte, como a profunda e a eterna Galiza. Mereceu a pena vivir un ano máis, pois, como se pode ver neses autorretratos, ou nesa obra final, que sempre a fago casi en noite boa e en fin de ano, casi sempre, pois creo que a reflexión, ou polo menos quero invitarme a min a reflexionar sobre min mesmo e sobre o produto executado durante ese ciclo, non? Aí, eso é moito máis íntimo, polo tanto, penso en min, é para min, e pode ser recibido despois por a cidadanía ou por o espectador como mellor lle conveña, non? Pero é como se eu me estivese facendo unha auditoría a min mesmo, non? Pedíndome un estado de contas, non? E iso pensando se realmente mereceu a pena ese ano. Eu moitas veces dubido moito de que merezca a pena seguir vivindo, non? Por exemplo, nesas obras creo que manifesto con moita crudeza, non? E por iso non me importa, porque penso en ese instante, estou pensando só en min. É unha obra moito máis persoal, non é unha obra de disfrute común, aínda que para disfrute común, pero está pensada sobre todo en primeira persoa. Non o resultado do que fixen durante ese ano, senón esa autoflaxelación, entre comillas, entre aspas, esa especie de autoflaxelación, non? De si realmente merece a pena o que estou facendo ou mereceu a pena vivir ese ano máis. O sea, esa é a pregunta. Non é a dureza da obra, non vai a discernir de si a obra foi mellor ou peor nese resultado, ou si mereceu a pena ese traballo ou non. Senón, poño en dúbida si realmente eu aportei todo o que tiña que aportar ou non, ou si realmente me mereceu vivir ese ano máis ou non. É algo moi personal, que é moi difícil de exteriorizar, é algo complexo, é algo que é feito, é pensado e é parido en primeira e para a primeira persoa. E non é, estás falando de unha obra en concreto, pero é que todos os anos, hagas todos os anos sempre hai unha obra donde fago esa especie de examen de conciencia, como dirían os practicantes, non? Pois eu fago ese examen de conciencia, desnúdome, doume volta como unha tripa, dándose volta, pois doume volta como unha tripa e miro que hai dentro de min, que é o que residualmente quedou, e se merece a pena ou non manter iso, pero sobre todo por o que comentaba antes. A min realmente merece a pena seguir vivindo hoxe? Esa é a pregunta. Pois esa pregunta está feita dentro desa obra. Hai estados de ánimo que en min que me producen auténtico terror, non? Entonces, aí tamén está patente esos estados de ánimo. Eu podo estar agora perfectamente, pero teño esos picos que de repente derrumbeime, e que fago para, como mal menor, pois aproveitar esos estados de ánimo terribles para parir, para crear.
E moitas veces, pois é iso, non o estado de ánimo vai a incidir de un xeito contundente na obra. E moitas veces ademais son datas que para min non só por iso que comentaba antes, non, de que se trate de un resumen de esa vida, non, que se prolongou un ano máis. Tamén iso, non, para min son datas que me parecen incluso moi engañosas, moi hipócritas, non? Con un trasfondo raro, non? O sea que só hai que desexarlle unha felicidade ao contrario ou ao de enfrente só no Nadal ou na noite nova ou na noite bella ou tal, non? Eu por iso mellor tamén son crítico e deprímome moito nesas datas, porque eu creo que o mundo ten que ser feliz desde que se nace hasta que se morre, o sea, desde o 1 de xaneiro hasta o 31 de decembro, non só feliz ano ou feliz noite bella ou feliz Navidad. Iso o mellor tamén incide algo eso, o sea, que é unha cuestión tamén de filosofía, non? De unha filosofía de vida, vamos. Sí, bueno, eu non pintei nunca obra sacra, nunca, agás, pois, non en momentos puntuais. En os momentos puntuais, o que si fixen, o que si tiña feito xa desa, eran arquitecturas sacras, por a riqueza arquitectónica que sempre o rodeou a estos poderes, porque sí que foron poderes, non? De feito foron mecenas e foron patrocinadores, creadores de patrocinadores e propulsores de grandes arquitecturas, pero nunca me había metido na obra intrínsecamente sacra. Agás, cando chego convidado por un amigo, por un bo amigo, bujalance, a súa terra, a Córdoba, e en Lucena, pois vin esa manifestación, para min é unha manifestación, vina desde outro ángulo totalmente distinto ao que aquí. Pois todo o mundo disfrutando, é un fenómeno cultural que emana de raíces do propio pobo, e unha anarquía absoluta, unha riqueza impresionante, unha riqueza de escultórica, plástica impresionante, pero depois unha anarquía tamén total e absoluta. Todo o mundo vai coa botella de anís, hai que comer, beber, e véndese todo por medio das procesións, pero tamén un silencio sepulcral. E se a iso engadimos que o que na nosa terra cada casa era unha taberna, ou sigue sendo un pub, un bar ou tal, e ali cada casa é unha ourivería que está a traballar durante todo o ano para crear un novo paso, para crear toda esa ornamentación, e que me prendou, o sea, a min é que me fascinou, por iso teño esa colección de obra sacra, que, bueno, que destacaría algunha peza, pero sobre todo unha por a execución, non? Porque son manchas soltas que compoñen realmente o que a considero de factura, vamos, de unha interesante factura. Señor Camargo, se volviera a nacer, que le hubiera gustado ser? Pois seguramente, creo que o comentei antes, si volvera a nacer seguramente iba a tropezar nas mesmas pedras que tropecei hasta hoxe. Ser ese rebelde, ser contradictorio algunhas veces, ser dual coesa personalidade e coesos matices que a veces nos caracterizan aos que ao mellor que pretendemos ir un pouco máis alá de o que podemos. Ese sacrificio prodúceche a veces esos cambios de carácter, e sobre todo sería artista a miña maneira, e seguramente cometería os mesmos erros e os mesmos acertos que hoxe, aínda que se teño que aconsellar ao de enfrente, diríalle que fixese calquer cousa menos o que fixen.
Si le hubieran dado oportunidad de joven, ¿se decantaría más por la arquitectura? Non, eu tuve oportunidade, de feito son arquitecto, ou sea, son arquitecto, eu non teño o papel colgado nunha parede, pero eu fixe moitos proxectos para moitos arquitectos, o sea que para min a arquitectura forma parte de as belas artes, non? Para min a arquitectura é unha escultura habitable. Por iso é que para min a arquitectura, de feito, pois dediqueime a facer rayas e rayas e rayas durante anos. Por lo tanto, eu tive a oportunidade de así ser. E das 4 ou 10 ou 56 cousas que empecé non rematei ninguna porque forma parte da miña personalidade controvertida e forma parte desa rebeldía, non? Porque cada vez que asistía a algunha escola ou a algún centro docente, en canto aprendía o que quería, pois xa me era suficiente e pululaba, escapaba para outro sitio, porque me parecía pois que iba a aproveitar máis o tempo, non? Sempre me pareceu que o tempo que corría excesivamente, corría moito. Por lo tanto, tratei de aproveitalo ao máximo, por eso tamén o que comentábamos antes, non? Eu son currante de 24 horas ou de 25 horas cada 24. Agora menos porque xa podo menos, pero sí, durante moitos anos, o tempo que eu pasei descansando foi pouco. Caralladas, pois sí, pois algunha excepción, pois entonces tamén aproveitaba o tempo porque me axudaba a predispoñerme outro día a facer algo, polo menos sin ser presuntuoso, algo importante, non? Polo menos que tuvese certo interese, non? Eu creo que hai un ciclo que cando se cumple ese ciclo pois non ten moito sentido estar aí, sobre todo cando a valoración do tempo, como acabo de decir, para min é moi importante, non? Eu penso que un ciclo que se cumple carece de sentido estar aí. Nós tuvemos proxectos interesantes que duraron aí pois 10, 15, 20 anos. Despois non lle interesou a outros continuar e claro, non vas a hipotecar toda unha vida para un proxecto, sobre todo cando estás metido en centos ou en miles deles, non? Hai xente que se asfixia nun vaso de auga ou de viño, vamos, e non ten tempo para colaborar en ninguna cuestión, en ningún aspecto que poida ser revertido hacia a sociedade. Eu, pola contra, creo que fun comprometido con moitas causas, pero tamén chega a un instante, chega a ese intre que tes que decidir. Continúas, hipotecas o resto da vida en detrimento de poder seguir facendo novas cousas ou de impulsar novos proxectos ou de apoiar novos proxectos. Aí eu creo que esa é a cuestión, para ir a algo moito máis concreto. O Premio Luces na Mangallona, que foi unha creación miña, unha de tantas historias que me pasaron pola mente, parecíame interesante porque supoñía sobre todo de estímulo para creadores, de todo tipo, para xente da cultura, das artes, da cultura en xeral, da literatura ou da cultura en xeral, tamén da investigación. E eu fixen unha confesión que iso está recollido, está grabado, está nunha acta seguramente, en algún escrito, pero aparte está filmado por Berto. Digo, no primeiro premio, no premio 0, digo, ou no 1, digo que é un proxecto para 10 anos. Os 10 anos, claro, para mí supón un costo físico moi importante, un costo económico moi importante e un esforzo moi importante que teño que deixar de facer cousas moi importantes durante un tempo para organizar todo o que conlevaba o desenvolvemento do Premio Luces, non?
Entonces, aos 10 anos, eu oferteillo a Xunta, a Diputación e o Concello. A ningún lle interesou. Por lo tanto, fíxeno un ano máis para despedirme de todos os incondicionais, para todos os que foran homenaxeados e que ainda estaban vivos, porque algúns morreran xa, e máis para agradecer a todos aqueles que colaboraron, bandas de música, bandas de gaitas, grupos de baile, poetas, escritores, cineastas, xente do teatro, da farándula, o sea, por aquí pasou, creo que tuvo que sentar precedente, e aí están as hemerotecas, de haber sido un evento cultural importante. Sin embargo, cando lle das a montado, que seguiría o mellor eu convocando e realizando e organizando, pero cando ves ese desinterés por a xente que realmente está vivindo dos nosos tributos e que teñen a obriga de coñecer como aquel señor que non compareceu nese acto porque non sabía onde quedaba Coiro, o sea, cando ti estás ademais coas prebendas que se usan, non? E nunca máis visibles que os, non? O sea, eu para chegar, seguramente que chego a unha xubilación teño que cotizar 40 anos, el 7, e se es ministro un día, ou se es presidente, e vamos a ver, joder, hai que ser serios. E agora fagolle, tes este proxecto, ahora regaloche este proxecto, non che vai costar nada, porque vou a organizar, pero por ao menos que haxa un mínimo interés, que vesas un mínimo interés institucional. E non pasou nada, rematou aí. Pero non é que eu abandone, non, para nada. Eu tiña un proxecto que era para 10 anos, fíxeno 11, entendes? E fíxeno o máis digno que eu puden. A min costoume moito sacrificio, en todos os sentidos, pero fíxose durante 11 anos. E así pásame con todos os proxectos. Eu creo que, salvo moi raras excepcións, poucos proxectos iniciei e que non levase a bon fin, que non chegase, por lo menos, hasta as previsións que eu pretendía, non? O silencio, a soedade, pero tamén a amizade, o meu entorno, é que é tan amplo que podíamos abstraelo nalgo tan forte como eu non podo prescindir de nada. É algo tan abstracto que lle podemos dar a esa pregunta esa resposta. Paréceme que non podo prescindir de nada. Como non podo prescindir de vivir sin respirar, ou sin pintar, ou sin crear,